Moi boas, xente, moi boas, benvidos e benvidas, damas, cabaleiros e Ubaldo, a esta 10ª gala do fútbol da Costa organizada neste 2025 polo diario digital Que pasa na Costa? Para os amigos que PC. E o que pasa é que hoxe estamos aquí, na Casa da Cultura de Vimianzo, en orgullosa colaboración co Concello Anfitrión, a quen lle damos as grazas pola súa axuda, así como a todas as demais colaboracións e patrocinios que fan isto posible, como estes pequenos azafaifos da canteira da Soneira que nos axudarán a entregar todas estas xoias. O primeiro aplauso da noite para os 9.000 enorme auditorio, edición 10, gala descomunal, máis presentador cativo. Non pinta ben pasar de Fran Hermida ou de Mónica Martínez a isto. Con todo, non é a miña primeira vez. Eis unha mostra da temporada 2013-2014 na gala de Santa Comba co bo de David Vidal. Esa foi a gala que dou inicio ao primeiro dos 5 álbums de cromos. E o que pasou a dividir as eras da xente do fútbol en futbolistas antes dos cromos ou despois dos cromos. Xunto cos carruseis dominicais ou os centos de crónicas e de entrevistas fomentan unha identidade costeira ben singular, representada á perfección co que está pasando na Costa da Morte coa revolución do fútbol feminino. Esa identidade tamén se modela a través dos prezados balóns da olería de Buño, que locen nos salóns duns cantos privilexiados e privilexiadas e que hoxe viaxarán a outros 50 andéis. Porque converter un elemento como estes balóns nun símbolo do fútbol da Costa é un xeito de poñer en valor a nosa artesanía e por iso queremos destacar o máxico proceso de creación realizado polas mans dos artesáns María Canedo e Eloi Mancebo de Taller Feituras. Botade un ollo ao vídeo. Desde esta terra de bo xantar, como se demostrará tras o pitido final da gala, adiantamos que non haberá biscoito, mais se cadra, se sobrou, haberá algo de biscoto da última fornada. Mais antes de baixar ao barro, para empezar a cerimonia de entrega de premios, a alcaldesa de Vimianzo, Mónica Rodríguez, danos a benvida institucional. Moitas gracias, Michel. Boas tardes a todas e a todos nesta 10ª gala de fútbol da Costa organizada por Que pasa na Costa. A verdad que dá gusto ver este auditorio ateigado de veciños e veciñas da Costa da Morte. A verdad que é un día especial, non? No que celebramos esta década de galas, celebramos un sentimento, unha paixón, unha identidade compartida,
Celebramos o fútbol da costa, ese que se xoga nos campos de erva, e na lama, nos corazóns das nosas vilas, e no esforzo diario de milleiros de persoas que fan do deporte un xeito de vivir e de convivir. Esta, como decía o noso veciño Michel al momento, esa 10ª edición, que para nós é unha honra, é número redondo celebralo aquí neste auditorio da Casa da Cultura de Vimianzo, para falar de constancia, de compromiso, de comunidade. E por iso quero comezar agradecendo, agradecendo en primer lugar a cada xogadora, como decía Michel tamén hai un pouco, a ese fútbol femenino tan forte que temos aquí na Costa da Morte, a cada xogadora, a cada xogador que deixa a pel en cada partido, a cada adestrador, árbitro, delegado, aficionada ou directiva que sostén ese mundo no seu traballo invisible. Por isto, quero agradecer a todo o equipo que pasa na Costa. Ubaldo, agradezco desde aquí, en nome do Concello de Vimianzo, a ti e a todo o magnífico equipo que facedes posible esta 10ª gala, todas esas galas, lógicamente, para chegar a esta, porque, como sabemos, todas e todos, detrás destas galas hai moito traballo. Así que moitísimas gracias por facelo posible e facelo aquí en Vimianzo, no corazón da Costa da Morte. O fútbol da Costa é talento, é rivalidade, é paixón, pero sobre todo é familia. Aquí, goles non só se celebran no campo, celebranse nos bares, nas casas, nos grupos de WhatsApp, nas redes sociais. Cada partido é unha historia e cada tempada é unha lección de vida. Hoxe non só premian aos mellores, premian o esforzo, a dedicación e o amor por este deporte. Hoxe é un día para sentirnos orgullosos de sermos da Costa. Así que acomodádevos, deixamos levar pola emoción e que comecen os recoñecementos. E se me permitides, como dou a benvida a todos e a todas, pois quero darles aos parabéns a todos esos premiados. Así que nada, moitísimas gracias e moi boa tarde e viva o deporte. A Costa da Morte é unha terra encantada, sen dúbida. Os seus encantos son tantos que aquí a ninguén lle sorprende que despois de Baio, ¡zas! Ou a ninguén lle sorprende se entre Carnota e Lariño a xente delira. Ou ninguén se sorprende se alguén está na picota e feliz. Ou tampouco ninguén se sorprende se a un árbitro da nosa delegación o mandan arbitrar paranoia. Un gran amigo meu, sen el sabelo, como é Alberto Poxe, quere falar un anaco en nome da familia de QPC doutros encantos relacionados co noso fútbol. Alberto Poxe, o micro é teu. Boas noites a todos e a todas. De verdad que moitísimas gracias por estar aquí. Como decía a alcaldesa Mónica, quedo un pouco sorprendido por ver tanta xente. Bueno, imagino xente aí detrás. E eu só estou aquí para agradecer estes 10 anos. 10 anos de galas, 10 anos de emocións, 10 anos de premios, e dan para moito eses 10 anos. Unha gala que empezou pequeniña, que empezou sin... incluso os premios eran moi pequeniños, a petición popular foron crecendo, a gala tamén foi crecendo porque fomos aumentando a familia. Entre eles, os primeiros que se achegaron foron os árbitros. Teño que destacar e dicilo en voz moi alta que ese estamento arbitral que todos vemos hermético é super aberto, super conciliador, sempre quere estar aquí con nós. O primeiro que tivemos en contacto foi con Víctor Recarei, hoxe está Manuel Espesandín, e dende aquí agradecervos de verdade seriamente o voso trato hacia nós e demostrar que queredes estar aquí. Tamén foron chegando as mulleres. Hoxe é a realidade, unha realidade positiva, unha realidade que demostra que o fútbol vai a máis con elas e, bueno, está claro que tiñan que estar aquí, non? E despois tamén tiñanos claro nas galas, cando empezou esta aventura locura, como sempre nos din, que estamos un pouco tolos co álbum, cas galas,
Pois, bueno, pouquinho a pouco vamos facendo o camiño e vamos demostrando que se poden facer cousas bonitas e interesantes a prol do fútbol. Esa gala tiña 3 pés, que era que todo o mundo participara, como dixen anteriormente, que tiña que ter un referente cultural. A verdade que aí xoguei un pouco na casa, eu son de Cerqueda, e dixen, pois, bueno, os de Buño, os oleiros, pois que demostren a súa valía, a súa artesanía, e despois que fora de todos, e para ser de todos tiñenos que ir a todos os concellos. Hoxe estamos aquí en Vimianzo. Mónica, gracias por decir que sí tan rápido, tan convincente, e fomos a moitos: Mazaricos, Muxía, Dumbría, Malpica. E tamén aproveito que vexe desde aí a César era pequeno, teño que dicilo, nunha edición, non recordo en que ano, estaba xa preparada a gala, e por motivo da xenda o Concello dinos que non pode ser, era un miércoles. E recordo perfectamente que estábamos sentados diante do balde e dime, e ahora que facemos? Chamar a César Ferrío. E chamamos a César un mércores ou un martes para facer a gala o vendres. Prometíonos que iba a facer todo o posible. Fixo maravillosamente, así que César, gracias, pequeño gracias, porque nos salvou nese momento tan difícil. Houve momentos difíciles tamén nesta gala. Momentos difíciles de, bueno, de xente que non está con nós e que nós intentamos que estea sempre presente. Houve momentos de alegría, e, bueno, como neste tempo, pois, o que falamos, hai alegrías e tristuras. O que falamos do fútbol femenino, dicía a alcaldesa dos Álbones, queda reflexado neste ano que pasa na Costa fixo un álbum íntegramente de fútbol femenino da Costa da Morte. E xa por último, quería dicilo por 10ª vez, espero dicilo máis veces, estes non son os premios de Alberto, de Óscar e do Baldo. Non son. Son os vosos premios, os de todos e todas os que participades todos os domingos e sábados no fútbol. De todos. Nós simplemente somos unhas persoas que intentamos armar isto co maior cariño do mundo e co maior respeto. Ese é o que facemos, así que vos lo digo. E xa para terminar, durante estes 10 anos, comentaba Michel, houve unha persoa que foi Fran Hermida, creo que recoñecida para todos, que hoxe non pode estar aquí. Ademais, tuvo un pequeno percance que non podo tampouco acompañarnos na final de Copa, e me gustaría, por favor, que un forte aplauso a Fran, que non está pasando un bom momento. Vou enrollar máis, doulle a benvida a Deme, que é a humorista gañadora dos monólogos do Camping Lagomar. Así que Deme, por favor. Hola. Moi boas. Boas noches a todos e a todas, por supuesto. Encantada de estar aquí esta noite, poder compartirla con todos vós. Eu non teño nin puñetera idea de fútbol, con eso xa vos digo todo. O meu nivel de conocimiento de fútbol é que a pelota redonda, non sei nada máis. Pero o Baldo, gracias, invitoume a vir, a escribir, entón non o quería defraudar e que veño pintar a mona, basicamente. Estades nerviosos vos? Os nominados e as nominadas estades nerviosos? Podedes falar, Estades nerviosos? Non, moi bien, pois estou eu, teño todos nerviosos, os vosos e os meus. Pois nada, vamos ahora a realizar o sorteo e despois a seguimos a vos. Bueno, vamos a facer o sorteo do álbum dunha noite na Faro de Lariño. Entón, as que teñen opción son Gemma Garrido Freijeiro do Sealla, Santinira do Dumbría, Carla Vázquez do Corme, Naroa Parga do Corme, Sheila Rei do Dumbría, Carla Pose do Corme, Jennifer Suárez do Fisterra, Marcos González do Mazaricos, Jimena Gordillo do Pisover, Celtia Bello do Corme, Ana Nantón do Sealla, Isabel Pose do Cabana, Noe Touriñán do Zas, María Moscoso do Sealla, Blanca Vicente do Cerqueda Corme, Fran Figueroa Esteirana, Leticia Fernández Abaña e Aroa Romar do Cabana. Vamos, non hai un de doble ni nada. Ai, Dios, non preparamos. Ai. Isabel Pose Alvarellos. Non ayudaremos. Non é miña irmán,
Non está? Bueno, pois falaremos con ela e punto. Gracias. Comezamos, pois, coa agardada entrega de premios, coa novidade deste ano, o premio Madeiras Muiño ao 11 da década. Entrega, se fai o favor de achegarse até aquí, senón a ver como entrega, Raquel González, quen está máis que familiarizada con estas xoias, xa que o seu cuñado Pablo é un dos privilexiados que teñen un balón destes na casa e que tivo presenza ademais nesta votación. Un premio escollido por votación popular sencillo das primeiras 9 edicións. Foron máis de 1.200 votos os que decidiron este 11 da década do fútbol da Costa en formato 3-4-3, ademais do porteiro. Comezamos polo premio Madeiras Muiño ao mellor adestrador da década, que é para Iván Cancela. Ten a senda apretada e de feito mañá ten que estar ás 9 nun congreso en Extremadura. Grazas, Iván, toda unha demostración de respeto aos seus países. E sabe como quedaron as votacións na pantalla? Iván cancela a senda e queda a celebrar o premio, ou cando menos queda aquí para a foto de familia cos integrantes do 11. Continuamos 1-1 polo premio Madeiras Muiño ao mellor porteiro da década, que foi para Julián Couto. Próxima palabra aquí. Pisamos de novo como quedaron as votacións na pantalla. E a quenda do premio Madeiras Muiño defensas agora da década do fútbol da Costa. O máis votado foi Aarón Fernández. Sube, Aarón, por favor. Este mítico xogador catalán que ganou un balón que cumpría entre os 4 co Soneira é o xogador que máis veces estivo, como dicíamos antes, no 11 ideal. O camareñán peregrinou por toda a provincia, xogou en categorías nacionais, pero sabemos que o seu amor polo fútbol da Costa e o alegre que está con este recoñecemento. O terceiro defensa máis votado ten a ver cun dos premios máis especiais que imos dar esta noite, porque o fútbol da Costa escolleu como un dos 3 mellores defensas da década a Alejandro. Se senteirase que a xente de Corme estivo aí promocionando o seu voto e enfadaríase un montón. Que sirva este aplauso para lembrarnos do gran Alejandro Torrado. Na pantalla con xogadores moi preto como Pablo Paz, Breixo ou Michael Vilela. Imos xa cos 4 galardóns do premio Madeiras Muiño aos mellores medios da década. O primeiro foi para outro histórico, Toro. No medio campo. Un respeto para este xogador e agora de novo
pista. Vieito, xogador do Baio. Temos outro histórico que nunca gañara un balón nestas galas, pero que o fútbol da Costa quiso recoñecer con esta votación. Parabéns, Moriño. Ou o Fisterrán, Arón López. Cos mellores dianteiros da década. O máis votado foi... Adrián Macai! O Fisterrán é un dos máximos goleadores da historia do noso fútbol e que siga marcando. Con moita carreira por diante que non é outro que o loureán Juan de Dora. Juan non pode estar aquí, pero sí que mandou aos seus pais para recoller o premio. Dumbría, Sofán, Vilalbés, Paiosarno, Fisterra, Betanzos e que medre o océano. E completamos o tridente co novo Mijol, co home dos máis de 500 goles no fútbol costeiro, Alejo. Esteves ou o propio Pablo Ruiz. Formación de 11. A ver si se acordan. Han pasado unas semanas, están de relax. Venga, licencia, vamos. ¿Dónde está Obama? Sabemos que vou para xogar contra o ideal que vai sair despois. Va, un partidinho porque hai xente para xogar. E a gala continúa. Antes de comezar cos premios propiamente ditos deste curso 2024-2025, as circunstancias mandan, polo que debemos e queremos facer unha mención especial a un equipo que ven de facer historia hai unhas semanas sen pecharse a páxina que están a escribir. Seguindo a estela da selección da Costa Sub-11, veñen de proclamarse campeoas de Galicia por partida doble. Falamos do Alivín femenino do Fisober. A nivel autonómico. Agradecemos
ademais, o esforzo que fixeron por estar aquí, un premio que tamén foi escollido polo sistema de votación habitual conformado por 2 persoas de cada club masculino e femenino, normalmente adestrador ou adestradora e capitán ou capitá, aínda que, en algún caso puntual, votou alguén da familia que peceu. E os 3 finalistas ao 8º premio Abdullaia Fútbol Base foron Dumbría, Sofán e C. E o premio Abdullaia Fútbol Base é para o Unión Club C. Chegando a recibir algún voto hasta 15 equipos costeiros. Continuamos con paso para a familia arbitral da Costa da Morte, para nós sempre coprotagonista do noso fútbol. E esta que en cada edición escolle os premios Lucas Vicente Vidal ao árbitro, lembrando ao querido colexiado Cormelán, e o premio Saunier Duval, delegado do ano. Que vaya subindo, pois, para facer entrega do primeiro premio Eva Vidal, nai de Lucas, xunto co delegado arbitral na Costa, Manuel Espasandín, o que ademais vai ter unhas palabras sobre este colectivo que cada ano segue medrando. Tal é así que este ano son máis de 60 colexiados e xa 7 colexiadas que boa falta fan para os 100, 120 partidos que hai cada fin de semana na nosa comarca. Boas noites a todos e a todas. Primeiro de todo, dar as gracias ao equipo de Que Pasa na Costa, tanto o Baldo, Óscar e Alberto, por contar todos os anos con nós. Darlle a noraboa tamén a todos os premiados e a todas as nominadas de hoxe. O fútbol reparte a sorte e se susto. Darlle tamén as gracias a todo o que conforma o fútbol da Costa, equipos, directivos, xogadores. Nós estamos intentando medrar ao ritmo que medra o fútbol, que medra o fútbol femenino, que medra o fútbol de base, e intentamos cada fin de semana, pois, a parte de cubrir o mellor posible. Este ano vamos a facer unha homenaxe a Lucas Vicente, era o segundo homenaxe que facíamos tanto os compañeros da súa delegación como os seus compañeros de Corme. Foi un bonito homenaje no cal volvemos a reconocer a figura dun compañeiro. Espero que se sigan facendo próximas edicións. De feito, na final da Copa da Costa tamén estuvo presente que David Castreje, o árbitro principal, levou o seu bracelete en recordo a él. Creo que se ten que dar paso aos premiados. Os premiados ao mellor árbitro deste ano son Alistato, Diego Grille e David Castreje. O gañador do premio é David Castrejo. José David Viragala, darnos as desculpas no nome del que non pudo estar presente. Por lo tanto, o premio vai nos recoller o que para nós debería ser o mellor compañero dos Santos, que é Óscar Santos. Que podemos ter Óscar. A intención de David dice que o recollese, e penso que é a mellor persoa que está deixanos no mundo do arbitraxe, ainda que vai estar presente en todos os campos todos os fins de semana, dándonos moitos ánimos aos que estamos dentro dele. E foi compañero tamén de diario. Pedimos agora a colaboración de Marcos
Ordóñez sempre aí ao pé do cañón axudando o fútbol modesto desde a súa multinacional para facer entrega xunto con Manuel do premio Saunier Duval ao delegado do ano. Toñín, do Sallas femenino, Rafa, do Cabana masculino. E o gañador é Rafa do Cabana. E este ano é o merecedor do premio. Alguén do Cabana? O delegado pode delegar na alguén? Ramón Pombo recolle el lugar do premiado. Sen dúbida, como cambiaron os tempos desde que eu xogaba na era antes dos cromos. Antes, por exemplo, arbitraba Marcos Ordóñez, e vai, agora tamén. Antes xogaba Toro, e vai, agora tamén. Antes, un dos mellores xogadores era Moriño, e vai, agora tamén. Antes, Manolo Corredoira estaba na federación, e vai, agora tamén. Antes os xogadores tiñan apodos moi curiosos, e vaya, agora tamén. Antes estaba Pato, cuac, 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 e agora Canario, piu, piu, piu. Pois que con certeza sabe moito máis de todo isto é a nosa xa ilustre humorista de Melsa Marcote. De apodos, eses, os de antes sí que eran apodos. En Camelle, antes, os apodos eran apodos que tiñan, xa che acojonaban. Tiñamos o Petrallo, Machote, Plateiro, que por cierto está aquí a súa neta de Sania, que soja no fixo ver. Tiñamos a Momia, pero a Momia non era porque asustara, era o porteiro que tiñamos, que el xa, todo o mundo entraba, el xa tiña que salir por portería media hora antes, porque levaba unha maleta criminal, e todo era vendas e tiritas. Antes de xogar, enfousábase todo, tiritas, vendas, bueno, parecía un pajarraño. Pero agora os do fútbol de Camelle, eu digo de Camelle porque son de Camelle, teñen cada apodo máis raro, super berrijas, hombre araña, sicario del amor, xa me diré de sicario del amor, bueno, sicario del amor, super berrijas, hombre araña, tamén quedando que non me acordo, moi simpático. Pero bueno, o fútbol de antes pouco ten que ver co de agora. Os de agora, os xogadores de agora van todos enjuminados, todos conjuntados, todos tatuados, que é bonito, que van tatuados, van todos depilados, fan o láser de arriba a baixo, menos na cabeza, que despois van a Carballo, pejalo o pelo na cabeza. E se que teñen que ir ao campo, parecemos unha caldeirada de ratas, resbaladas por todos lados. Antes os xogadores salían cos pelos nas pernas, en Camelle, todos cas barbas, entón que ian no campo non pasaba nada, pero os de agora saben que parece que van a desfilar mostra de camariñas. Bueno, tamén estou desfilando para que non vades algo pescuello, porque estades todos super tensos, así que o fútbol de agora, o de antes pouco ten que ver con o de agora e doña razón a Michel. Bueno, pois ahora deixamos que van a entregar outros premios, vale? E dídemos un pouco que parece que vos amigos que vos están non está fora. Digo que está fora que a miña que está fora. Grandes persoas que hoxe nos acompañades, tamén Ubaldo, volvemos á actualicidade dos recoñecementos. É a quenda dos pichichis e porteiros menos goleados, que, como sabedes, aquí se chaman premios Alex Pombo. Empezamos polo premio máis deporte ao pichichi da primeira e preferente. Sube Juan Jesús, por favor, para entregar por terceiro ano consecutivo o premio. Que é, como ben se sabe, para Diego Esteve. Sube Diego. Hai dous con Dumbría, o ano pasado con Fisterra, este ano de novo nas terras do
e o ascenso. Sumou 37 goles en 32 partidos, superando o objetivo de San Pablo, sendo un dos máximos goleadores destacadísimos de todos os clubes, na primeira e na preferente. Parabéns, Diego. Agora, por favor, que vaya subindo por aquí David Castro para darlle o trofeo do Premio Escola de Tecnificación Bretema ao Pichichi da segunda Fucal, a Liga da Costa, a Jibril. O dianteiro do Camariñas, campeón da Liga da Costa 20 anos despois do seu anterior título. A ver se anda por aí e dos tempos de Barça. Demostrou a súa importancia no equipo campeón de Vigo e así quedou a lista completa. Toca o premio Iván Vilanova Aninsua Asesores ao Pichichi da Terceira Galicia. Non pode estar o asesor e colexiado carballés, pero quere que suba de novo Manuel Espasandín para facer entrega do gañador do premio Iván Vilanova Aninsua Asesores ao Pichichi da Terceira Futsal, que non é outro que Isma Ramos do Sofán B. Dando conta do temporador de la fame goleadora do filial do Sofán, que marcou 144 goles. Así quedou a lista de nomes da categoría. E pechamos a serie de pichichis co premio Ramacar a máxima goleadora do fut femenino costeiro. Sube José Rama para entregarlle o premio a Ruth Castro. Sube tamén, Ruth. A dianteira de carreira abriuse esta nova página dun club pioneiro no mundo deportivo como este Gana, que levou o femenino ascenso sendo as tres máximas goleadoras de todos os grupos da segunda e terceira división galega. Así quedou a lista, Ruth, parabéns. Miramos de rumbo agora cara aos premios Alex Pombo aos porteños menos goleados da Costa, que vaya subindo Adrián Pombo, o sobrinho de Alex Pombo, o fillo de Alex Pombo e tamén Trucho. Xa que outro ano máis os amigos da Escola de Porteiros Nordés traen un detalliño para os gañadores. Ao Pombo da primeira e preferente. Sube Víctor Trillo para facer entrega deste premio. O gañador do premio Pombo Aluminios Dumbría da primeira preferente é Anso Leva. Con máis pombos da Costa. Este ano aparecen entre os porteiros menos batidos, pero moi longe dos números do meta do Dumbría, o Salleiro Coque, o Fisterán Juselu, o Esteirán MJ ou o Muxián Adrián Suárez. Polo premio RF Personal Trainer ao Pombo da Segunda Galicia, que suba Rafa Chal, que quere estrear o seu proxecto empresarial destas galas, facéndolle entrega a un amigo do premio Pombo RF Personal Trainer da Segunda Galicia, a Rodri Toja, do Baio. E con aínda 20 anos cumpridos sale un premio que estivo moi
fado e no que ademais tivo a sorte de que varios dos equipos menos goleados da temporada, caso do Sofán ou Camariñas, estiveran alternándose os porteros. Moi precios Imos agora co premio Seguro Roberto Mouro ao Pombo da Terceira Galicia. Hoxe non pode estar con nós Roberto, pero vai acompañar a Xuxo na entrega o home invisible de Seguro Roberto Mouro, ese que cando estás o necesitas, cando tes un sinistro. Así que o premio Pombo Seguro Roberto Mouro da Terceira Galicia é para Guille do Sporting Zas. Porteño do Malpica quedou fora do premio por moi poucos partidos. O de Mamilo incluso San Mateo, o novo Mesa de Cerqueza ou a Álvaro con Antón. Parabéns, Guille! E para rematar con esta tanda, o premio Asesoría Feco a Pombo do fútbol femenino da Costa. Este vai ser unha entrega moi especial, pois vai representar o relevo xeracional e histórico que vive o fútbol da Costa. Que vai asumindo Juan Carlos Dourado Chávez, por favor, que ademais de gran parrillero, é un histórico do fútbol sala de Carballo e do fútbol da comarca de Bergantiños. Precisamente, esta temporada vai colgar as botas tras moitos anos nos veteranos do Malpica. E para reflexar ese relevo, vai entregar o premio Pombo Asesorías Feco do fútbol femenino da Costa a Lucía Dourado, a porteira do Corre, a súa puta. máis bonito momento este vivido, longa vida, paixón interxeracional. Ben, teño que confesarles que outro día, vendo un partido de frisbee por televisión, pensei profundamente no fútbol e nos campos semánticos que están presentes neste. Mais tamén pensei na rica fraseoloxía e nas múltiples expresións metafóricas das que se vale o fútbol. Por sinalar só algunhas, repararon algunha vez nunha expresión como borracharse de balón? Tal vez iso explique outra expresión como devolver o balón. A cuestión complementase con outras frases como o borde da área. Non me apetece rematar, remata ti. Ou peinar o balón. Déixate guiar por min, vamos, bonito, quero te ben. En fin, deixo-vos con mellores campos semánticos, aínda que sexan campos santos, da man da nosa humorista de cabeceira, Demi Marcote. Eu mentres, como mal porteiro, saio a por uvas. Non é pedir a mellor foto que esta, vai por Dios, bueno. Pois si, de campos semánticos, non entendo moito, pero de campo de fútbol. Vos algún de aquí foste xogar ao rodeiro, a Camelle? Non foste ninguén? Non estamos nesa categoría. Bueno, pois o fútbol, se non vos sabedes, o campo de fútbol do Camelle está ao lado do cementerio. Eso se acojona. Eu cando xogaba o meu difunto, xa teño visto chegar árbitros, e xa poñer o pé fora, volver a poñer dentro, porque algún xa tiña a lápida encargada todo diso, o recorrido aquí a Porto, a marchar. Pero, aparte deso, o rodeiro de Camelle é moi bon para tratamientos, sobre todo no inverno, porque agora imos facer baños de chocoterapia, maderoterapia. En Camelle vai xogar e vas con barroterapia, porque aquilo é un barrisal en pleno inverno. Pero, bueno, como dixía Mitchell, co conto relacionado co conto do fútbol de antes, eu moito de fútbol non entendo, pero o que quedei pasmada este ano foi o meu difunto, cando xogaba no Camelle, traía as medias rotas, ou el collía e tirábamos as medias. Ahora resulta que as medias compradelas furadas, vos usades desas medias furadas para liberar a tensión do gemelo. E nene, miña vida tal cousería. Bueno, pois levades esas medias aquí, ou só levan en primeira división. Pode
podedes falar, Nadie levades medias desas, bueno. As medias. E as espinilleras, esa cousa ridícula, porque antes cando xogaban levaban espinilleras hasta aquí, cos calcetins eses gordos, e agora levan unhas espinilleras que os parches de cinturón de meu abuelo son máis grandes que esas espinilleras. Non te quedan levades. Os lo juro por Dios, é unha cousa ridícula, pero bueno, o fútbol de hoxe día sí, salides todos enjominados, todos con esas espinilleras, esas medias, pero bueno, eso é importante. Así que nada, un placer estar aquí, hasta os siguientes casos. Ben, querido público, achégase a traca final dos premios. Imos con, tal vez, os máis esperados, saídos expresamente das votacións de moitas das persoas das que estades hoxe aquí. Insistimos un ano máis en aclarar que no proceso de votación o equipo de QPC tampouco fixo filtro ningún, polo que os participantes puideron decidir libremente os seus favoritos e favoritas da temporada. Foron exactamente 110 persoas que votaron para estes premios, 75 para as categorías masculinas e 45 para as femininas, sendo 2 votos por club, adestrador ou adestradora e capi fundamentalmente. Varios xornalistas, ademais, e varios colaboradores de QPC, que votaron nas dúas categorías, son pois os que escollen todos estes premios. Comezamos polo premio Jerca ao 11 ideal do fútbol masculino. Mentres vai subindo Melanie, responsable de comunicación da comprometida empresa vimiancesa, para entregar os premios, imos cos nominados para o premio Jerca ao mellor porteiro da Costa, que son Gardu, do Sofán, Anso, do Dumbría, Adrián Suárez, do Musía, e Iván Couto, do Xavi. E o gañador é Iván Couto. Estivo moi pelesada esta votación, con ata 17 porteiros con algún voto. O porteiro do Xalla recibiu 12 votos, con os 10 de Anxo, 8 de Gardu e Adrián Suárez. Por aí quedaron Rodi do Baio, MJ, Iván Bouzón ou Aitor. Seguimos cos nominados para os 3 premios a mellor defensa da Costa. Amoedo do Zas, Dani Chao do Dumbría, Canario do Dumbría, Preiso do Dumbría, Alex Sánchez do Sofán, Carlos Costa do Musía. E os 3 gañadores ao premio Jerca ao mellor defensa son para Canario do Dumbría, Preiso do Dumbría e Alex Sánchez do Sofán con 20 votos. Alex Sánchez non pode estar aquí porque vai de vacacións, sube a esta familia a recolleros, creo que non. Foron claros dominadores o Dumbriés, o Fisterrano e o Musián, deixando por detrás a Contubinesta de Chao con 17 votos, a Bueno con 13 e a Carlos Costa con 11. Entre os 40 defensas que aparecen nas votacións podemos destacar a Luca do Ponteceso, Brais Mouso do Porteño ou Roy do Camariñas. E os nominados son Adrián García do Castriz, Toni Vilar do Dumbría, Moriño do Camariñas, Richi do Soneira, Borja Gándara do Castriz, Lucas Toba do Dumbría e Mario do Camariñas. E os 4 gañadores do premio a mellores centrocampistas son o camariñán Mario con 33 votos, Borja Gándara do Castriz con 25 votos, o vimiancés Richi con 22 votos, e o eterno cambio de Camariñas, Moriño con 17 votos. O Musiano Dumbría, Lucas Toba, quedou ás portas con 16 votos, o Fisterrano Dumbría, Toni Vilar, Tigo 13,
Dumbría, Diego Esteves do Dumbría, MC do Baio, Manu Nogueira do Muxía, Gibril do Camariñas, Isaac Fábregas do Fisterra e Martín Pereira do Sofán. E os gañadores son Diego Esteves con 50 votos, Gibril con 38 e Isaac Fábregas con 20 votos. Arriba! Estivo moi clara esta votación. Manu Nogueira quedou con 17 votos por os 12 que recibiron MC, Alex Marcote e Martín Pereira. Outros vos nomes quedaron fora da lista de finalistas. Entre os 26 dianteiros que recibiron algún voto andan Isma Ramos, Adrián Vázquez do Sofán B, Queco do Oute, César Lojo ou Pía. Así pois, chegamos ao 11 ideal Jerca formado por Iván Couto da Comunidad, de Prensa Fontanado, Benso de Santo, Pedro Molino da Costa da Vista de Mayo, e arriba Diego Esteves, Gibril e Isaac Fábregas. A foto! Feita a foto do equipo, saber se armamos un partido solidario como que se viviu este Nadal no Conco, e creo que tedes lanzado un guante a partir das palabras de antes de Doro. Non sei se recolledes. Mudamos de rumbo cara ao premio Maquisada ao 11 ideal do Food Fair, escollido, como dicimos, por 45 votos de adestradores e capis dos propios equipos do noso fútbol femenino. Ademais, doutra dúcia de votos de xornalistas e xentes do noso fútbol femenino. Non pode estar a responsable da empresa Salleira, pero gustaríalle que Doro e Eloi, se é que non traballa, que son case que familia, sesan os que fagan a entrega. Así pois, Doro, e se estás, Eloi, por favor, se podedes acudir para entregar, agradecidos. As nominadas para o premio Maquisaba a mellor porteira da Costa son Rocío dos Ayas, Miriam do Cabana, Adriana Siaba de As Miúdas, e a gañadora é Miriam do Cabana. A Cabamesa repite o título este ano ainda con máis distancia, recibiu 27 votos polos 7 de Rocío e os 6 de Siaba. Tamén apareceron polas votacións Valeria do Mazaricos, María Lema do Ponteceso, Inés Vega do Ponteceso e Martina de Pereira. Vimos agora coas 6 nominadas para os premios Maquisaba, que a ver quen entrega a Doro as mellores defensas da Costa. E estas son Saskia do Corbe, Nerea Suárez do C, María Rial dos Ayas, Lucía Ramos do C, Mai do Dumbría, Andrea Piroja do Muxía. E as tres gañadoras ao premio Maquisaba mellor defensa son Saskia do Corbe con 27 votos, Nerea Suárez do C con 24 votos e Mai do Dumbría. María Real recibiu 11 votos, Andrea Piroja 10 e Lucía Ramos 8, como outras 20 xogadoras votadas, destacando nomes como os de Eva Carril e Ainhoa Rodríguez do Ponteceso, Noa Forján do Dumbría ou Claudia Facal dos Ayas. As 8 finalistas ao premio Maquisaba, as mellores centrocampistas son Paula Veiga do C, Patri Romaní do Muxía, Eva Lago do Ponteceso, Andrea Romero do Corcubión, Paula Fandiño do Dumbría, Carla Pose do Corbe, Sarai Duarte do C e Claudia son Patri Romaní do Muxía con 38 votos, seguida de Paula Fandiño do Dumbría con 39 votos,
perdón boa parte da tempada por unha lesión e con 8 quedaron Andrea Romero e Eva Laco. Houbo ademais outras 25 xogadores votadas para medio campo como Gracia Camara de Mazaricos, Noé dos Añas, Laura Guiris do Ouque ou Andrea do Ponteceso. E para pechar este 3-4-3, as 5 nominadas para os premios as mellores dianteiras son Olaya dos Añas, Naroa do Corte, Ruth Casteirana, Barca Cova do Muxía e Eva Lema do Dumbría. E as gañadoras son Naroa do Corte con 57 votos. Da tempada Ruth, a que tal vez influir non ter competido na Liga da Costa para as votacións. Veña, por tanto, esa foto de familia, esa foto de auxiliar maquisada, formada por Miriam na portería, defensa con Saskia, Nerea Mai, medio campo con Juan Romaní, Paula Condiño, Carla Posse, Saray Fuentes, e arriba, Olaya, Naroa e Valena. Equipazo! Tenemos segue o 0-0. Defende a selección da Costa. O esférico, tamén chamado balón, pelota ou pilota en fisterra, vai polo aire, dividido, choca o xeonllo de Eva Lema, co cobado de Paula Fandiño. Oh, que golpe! Ai, din o unísono Mai e Sarai. Vermella, amosa a colexiada Andrea Barbeira. Lección, cambio, escordadura de nocello terrible. Entra a Padiola. As adestradoras reflexionan sobre o cambio. Leti mira para Noé, Noé para Leti, Leti Noé, Noé Leti. Deciden, sae Noa forjando o campo. O equipo necesita unha repulsiva. Reanudase o xodo. O esférico chega a Patri Romaní. Malo pase. Nembargantes, e saque desde o corruncho. Vai lanzar Sarai. Pon o balón en xogo Sarai. Ai, Patri recibe. Patri vai disparar. Remata a reviravolta con calcañar e golpe o balón e Miriam detén. Miriam atalla coas luvas. E o balón ao pau. Arrentes do pau. O balón lambeu o pau. Golpeou o pau. A diferenza do que acontecía no pasado, poder retransmitir un partido de fútbol femenino é síntoma dunha mellor saúde da sociedade e dos valores que emanan do deporte. Mais quen de verdade sabe de empoderamento femenino é a nosa simpaticísima Demi Marcote. Bueno, permitiren aquí como referir ao fútbol femenino unhas palabras para elas. Felicidades a todas, as que estades nominadas e as que non tamén. Chegar aquí foi un traballo duro. Gracias pola visibilidade que estades dando ao fútbol femenino, que xa se ve que é imparable, porque pasou de haber en 4 anos 4 equipos, agora xa hai 30 equipos con 7 colexiadas. Isto é, son des imparables, son des unhas cracks e son de referente. Son de referente porque estades dando visibilidade e estades facendo o camiño máis fácil ás nosas fillas. Así que, por eso, un aplauso para elas, por favor. Xa non teño que dixer nada máis, xa te toca a ti, Michel. Chega o momento máis esperado da noite, os 7 premios con máis sona, lembren, escollidos tamén por votación.
E comezamos co premio Cristalería Vilas a mellor directiva. Que vaya subindo, por favor, Diego Vilas para facer entrega deste premio que tivo unha votación moi variada, con ata 25 directivas votadas polas 110 persoas, tanto do fútbol masculino como do feminino, que serve para destacar o gran traballo, non sempre agradecido, de toda esta xente. Cada vez máis familias realizan na sombra un traballo arduo para que os seus fillos e fillas poidan facer o que máis lle gusta, neste caso, xogar ao fútbol. Así que os finalistas ao premio Cristalería Vilas a mellor directiva son Sofán, Dumbría e Soneira. E o premio Cristalería Vilas a mellor directiva é para o Sofán. Foi unha das votacións máis repartidas desta gala, ata 25 directivas dos 34 clubes existentes recibiron algún voto, o que dá conta do bo traballo na meirande parte das nosas entidades. Continuamos xa co premio mellor adestrador do fútbol masculino que vai entregar o bo de Iván Cancela. Sube, por favor, míster, e volvemos a agradecer o teu esforzo por estar aquí esta noite. Premio ao mellor adestrador masculino do curso son Miguel Chouza do Castriz, Pablo Conde do Dumbría e Juan Cabrejo do Camariñas. E o ganador é Pablo Conde. O adestrador natural de Dumbría goza da súa mellor temporada con doblete e un ascenso espectacular. Así é todo, a votación estivo reñida e se elevou 29 votos o Camariñas Juan Cabrejo. Continuamos co premio Autocares Pombo ao mellor adestrador do fútbol feminino, que vai asumindo Adrián Pombo, fillo de José Ramón Pombo, para facer entrega. Fillo de Alex Pombo, perdón, para facer entrega. Certo é que a revolución do fútbol feminino da que sempre falamos ainda ten este debe, que ten que ser o seguinte paso, conseguir que as amais adestradoras. E a verdade é que se van aparecendo pola base. Este ano xa estivo Noi Iglesias no Bergambé, Leti na Baña e Barca durante unha parte da temporada no Muxía. Así que seguro que todo será cuestión de tempo. Os nominados para o premio Autocares Pombo ao mellor adestrador do fútbol femenino son Rubén Souto do Corme, Eloy García Peteira dos Sallas de Santi Vila de Muxía. E o gañador é Rubén Souto. O adestrador Cormelán repite galardón, pero este ano a cousa estivo máis apretada. Se Rubén recibía 15 votos, o salleiro Eloy 13, polos 5 de Santi Vila, quedando tamén por aí. Seguimos avanzando e agora toca o premio Restaurante de Álvaro ao mellor equipo masculino. Álvaro non pode vir, que anda nos fogóns, delega na súa sobrinha Martiña Camaño, unha das corviñas que tanto pelexou o pasado domingo na final da Copa da Costa, para que suba a facer entrega deste prezado premio. Marta, perdeche a forma, E os nominados aos premios Restaurante de Álvaro ao mellor equipo masculino son Camariñas, Sofán e Dumbría. O Restaurante de Álvaro, o mellor equipo masculino, é para o Dumbría.
46 votos masculinos, 13 do Camariñas, 7 do Sofán. Outros equipos tamén recibiron algún voto, como por exemplo é a quenda do premio a Pligasa ao mellor equipo do fútbol femenino, que suba Rubén Rama para facer entrega do premio e a ver se trae consigo na man e non na barriga unha desas hamburguesas gourmet. Mentras sobe, equipos nominados ao premio a Pligasa ao mellor equipo do fútbol femenino son Sallas, Muxía, Corme e Dumbría. Despois de acabar o título da segunda e o ascenso foi escollido con 23 votos polos 9 do Muxía, os 7 do Corme e os 6 do Dumbría. Foron os 4 únicos equipos recoñecidos nos 45 votos. Parabéns. Albañilería Esteban Blanco, o mellor xogador da temporada deste curso. Xube a eterna sombra do Castriz Esteban para facer entrega do premio. Mentre sobe, os nominados ao premio Albañilería Esteban Blanco, o mellor xogador son Diego Estevez do Fisterra, Mario Diego Estevez, que é de Fisterra, pero xoga no Dumbría. Apuntes do guión, lectura cansada, idade, mal veterinario. Diego Estevez, do Dumbría, Mario do Camariñas, Martín Pereira do Sofán. E o gañador do premio Albañilería Esteban Blanco, o mellor xogador é Diego Estevez. E os 7 de Martín Pereira. Houve outros 20 xogadores que recibiron varios votos: Rossi de Ricci, Manu Nogueira, Canario, Último premio da noite. Premio As Baleas a mellor xogadora. Vai subir a facer entrega a petición do grupo estaleiro outra corviña, Claudia Camaño, tamén xogadora do cadro muxiano. As finalistas ao premio As Baleas a mellor xogadora do curso son Paula Veiga do C, Patri Romaní do Muxía, Naroa do Corme e Paula Patiño do Dumbría. E a gañadora é Patri Romaní. Recibiron voto como Eva Lema, Saray Duarte, Saskia ou María Rial.
Como cantan as cantareiras, imos empezar a dar a despedida. E digo empezar porque antes do que tiñamos aquí escrito, off the record, César Ferrío, présido de Umbría, Juan José, présido de Musía, e Manel, directivo do Soneira, queren ofrecerlle unha homenaxe ao gran Ubaldo, ex-xogador do Carnota, pero sobre todo cabeza visible de QPC, e que menos que tras 10 anos teña un balón na súa casa. Por tanto, César Ferrío, Juan José, Manel, subide, por favor, a darlle a alguén o que se lle debe. Hemos dado a despedida, adiantábamos ao principio, biscoito non hai, pero hai pinchos aí, hai aperitivo e hai ganas de conversar e falar e seguir falando de fútbol. Despedímonos, Deni, por favor, axúdame aquí a despedirme desta xente que volta, e eu só podo despedirme dunha parte pouco a pouco. Moitas grazas a todos e a todas por facer deste evento o broche de ouro da temporada e o punto de encontro do fútbol costeiro de cada ano, facendo comarca, evitando fronteiras, facendo amistades que co paso dos anos e das décadas sempre quedan aí, é un dos valores que hai no deporte. Benvidos esa, por tanto, que se manteñan estas líneas. Debi, non sei se queres dicir algo, meterte con alguén. No quero meter con alguén. Nada, moitas gracias a todos. Dalle gracias a todos. Dalle gracias a Ubaldo, en especial a Ubaldo, por confiar en mí. E nada, espero que vos amenizar un pouco así a noite. E nada, hai que comer que esa hora, hai que cenar. Un aplauso.